Ademais, estaban todos os que quixeron a Vanessa Lorente, os amigos e veciños que lle deron casa e comida, pero tamén, unha vez máis, faltou a súa familia. Todos en Fene parecen coincidir no tráxico destino de Vanessa Lorente e as dificultades polas que tivo que pasar nos seus 22 anos de vida. Es inocente, e de los malos tratos es inocente. Que presenten pruebas. Os servicios sociais do Concello de Fene, vellos coñecedores dos problemas de Vanessa, vanse presentar agora como acusación particular neste caso. A desaparición dunha nai e do seu bebé que a terra tragou sen deixar pistas marcou o inicio dunha investigación que acabou cunha familia enteira sentada no banco para afondar neste macabro caso acontecido en Monfero en 2002 e do que ademais hoxe achegaremos imaxes exclusivas. Temos con noso catedrático de Psicoloxía Criminal, Jorge Sobral. Moi boas noites, Jorge. Boas noites. E repite con nos na nosa mesa o sarxento xefe do equipo de delitos contra as persoas de Coruña, Marcos Martínez Manteiga, o que eu lle pido un titular sobre este caso. O desexo de ser nai converteuna nunha asasina. Pois é unha investigación icónica da páxina de sucesos da Crónica Negra Galega que se larvou así. Desde setembro de 2002, Fene. Un grupo de mulleres entra no cuartel da Garda Civil cunha foto na man. Levan un mes empapelando rúas e portais coa cara de Vanessa Lorente. Desapareceu o 13 de agosto co seu bebé. Dende aquela, nada. Nin chamada, nin sinal, nin explicación. Ao principio os axentes buscan unha saída lóxica. Vanessa acababa de ser nai. Quizais marchou a Mallorca onde vive parte da súa familia. Pero as amigas insisten. En esa insistencia aparece o primeiro golpe. Vanessa non levou documentación, nin cartos, nin roupa, nin sequera cueiros para o pequeno. Sen un fío sólido do que tirar, os investigadores poñen o foco nun nome: Isabel Marcos, unha das últimas persoas en ver a Vanessa. Confirman que Isabel pasea polas rúas de Miño cun bebé nos brazos. Unha escena cotiá que xa non o é. Se Vanessa desapareceu co seu fillo, quen é ese neno? A Garda Civil decide non dar pasos en falso. Se hai dúas vidas en xogo, cada xesto conta. Preparan un encontro casual. Observan, preguntan, achéganse. Isabel, sen sospeitar nada, preséntalle o bebé. Di que é o seu fillo, José Andrés. Pero o parecido co neno desaparecido é demasiado. Demasiado para ser casualidade. E os axentes actúan. No cuartel as versións cambian. O que era fillo pasa a ser sobriño. As incoherencias medran. E as preguntas, agora sí, xa non deixan dormir. Quen é realmente ese bebé? Onde está Vanessa? E que pasou entre o 13 de agosto e o 10 de setembro para que unha desaparición se convertese nun caso moito máis escuro? Estamos a falar dunha investigación, dunha desaparición que era inquedante dende o primeiro momento, verdade, Marcos? Por qué? Sí, todas as desaparicións xa de por sí son inquedantes, canto máis unha desaparición dunha nai e o seu fillo, que era un bebé de 4 meses. Por tanto, isto chama inmediatamente a atención dos investigadores do equipo de Policía Xudicial de Ferrol, que inician inmediatamente a investigación. Claro que non estamos falando dunha persoa desaparecida, estamos falando de dúas, e ademais era un bebé de 4 meses completamente vulnerable. Sí. Toño, e Vanessa tamén era unha muller nunha situación complicada, non? Sí, a ver, naquela época non había os protocolos que hai hoxe, naquela época non había como hoxe, que cando é un menor de idade a alarma salta en un momento, é dicir, daquela deixábase o de cando empezaba a investigación, 24, 48 horas, un pouco a decisión do grupo que recibía as denuncias. Neste caso concreto, fixeron inmediatamente. E segundo a cuestión, esta muller era unha muller que, ainda que non timos todos os normas que temos agora, era unha muller que estaba baixo protección en un piso de acollida porque xa era unha muller maltratada. Non había esa concienciación social, non había esas normas que ahora mismo protexen as mulleres, pero xa era unha muller maltratada que tiña que estar na acollida. E iso era unha doble factor de decir, ois, aquí pode estar pasando algo a esta muller. Era un contexto social complicado o que vivía Vanessa Surso, ademais nun momento no que a conciencia social cara a violencia de xénero non era o da actualidade.
Sí, ela denunciou malos tratos por parte da súa parella, entón estaba protexida nunha casa, e ali foi onde coñeceu a unha nova parella, que tamén era amigo da nova parella de Isabel. É dicir, que foi unha mala casualidade de dúas vidas que cambiaron por completo e que se xuntaron ali. Pois se vos parece ben, imos a coñecer mellor o perfil desta vítima dunha desaparición que xa, dende o primeiro momento, pintaba mal. Vanessa tiña 22 anos. Era nai recente dun bebé de 4 meses e tiña unha vida sostida con fíos, precariedade, medo e unha dependencia emocional que a deixaba sen aire. A moza intentaba abandonar o ámbito de violencia que a rodeaba, co recordo dunha infancia sen fogar e desarraigada, pero avanzar non era sinxelo. Confiaba en pouca xente despois de moitas traizóns. Era una chica pues que tuvo muchos problemas en su pasado y muy triste y solo sonreía cuando tenía a su niño en brazos. Porque Vanessa non desapareceu por casualidade. Desapareceu porque alguén, un día, decidiu que podía ser substituída.